Oxe, voulle falar eu de Cataluña. 1.100 millóns anuais para construir vivenda pública. Señor Besteiro, bueno, está ben que non me pida as cifras que acaba de anunciar Cataluña. Mira, aquí somos realistas, nos ímolo doblar. Está ben decir que se van facer moitísimas cousas, despois ser a comunidade máis endebedada de España e que teñamos que pagar a débeda aos demais e encima co seu aplauso. Está ben. A súa teoría dos fondos, que é moi curiosa. Entón, os impostos que pagan os galegos e que despois non chegan a través de transferencias do goberno central, eses cartos non son dos galegos, son de Pedro Sánchez, ¿no? Porque nos transfira o goberno central. Sí, sí, é a súa teoría, señor Besteiro. É que está ben entenderlle. Non, non, é que vostede non se dá conta das cousas que di. Os fondos do goberno, me di, pero non lle chegan a través do goberno. Pois entón son do goberno. Son da xente que paga os impostos e hai que mimalos, señor Besteiro, hai que mimalos.